Bueno, pues desde aquí, desde Palmés, desde o meu pobo natal, deséxolle a todos os galegos, particularmente aos veciños da provincia de Ourense, que participen da mellor forma posible desde a tranquilidade, desde a serenidade, disfrutando da democracia que participen neste día. Animar a que todos acudan a votar, que teñan a paciencia, se hai que tela, nun momento determinado, pues para agardar unha cola, porque sempre merecerá a pena opinar, e hoxe tócanos opinar nas urnas. Así que feliz día para todos e que vaya todo ben. ¿Eh?